Sendo a época que é, evidentemente as novidades de Caroline Kiss pasan evidentemente pola Pascua. Hola, Carolina. Hola, que tal? E é que temos moitísimo onde escoller e queremos darlle todas as ideas a eses padriños, madriñas para que veñan a buscar o seu agasallo aquí a Caroline Kiss. Xa nos empezamos en modo Pascuas. Empezamos o día 20 cas nosas maravillosas tazas no sorteo de compras de superiores a 30 euros, que xa levamos 4 ou 5 anos facéndoas. Entón, nada, facemos aquí unha pequena mostra para que vexan que, bueno, gustanos moito sempre ter o detalle nos regaliños. Entón, este ano, pois, poñemos un detalliño que sirve para colorear despois os cativos. E temos hasta piruletas de Nazareno. A ver, que pasei por elas como que non quere a cousa para que non lo contaras, que mirade. Pois sí. Por se non se aprecia moito no vídeo, pero son piruletas de Nazareno para esta Semana Santa, para eses agasallos de Pascua. Cuidando sempre todos os detalles. Efectivamente, detalles que ademais poden ir envoltos tamén nestas maravillosas cestas. As cestas que xa falamos un montón delas, que son hai a grande máis hai a pequena, que tamén recordamos eso, que nos consulten o tema das velas de bautizo, que xa dixamos un día, que nos consulten sempre, que estamos aquí para axudar sempre. E que temos estas outras, bueno, caixillas... As caixillas, sí, que se lle poden meter dentro pois un pequeno detalle, pois un body, un sonajero, o conxuntiño amarelo que está ahora moi triunfador sempre, que hai que sacar os nenos do amarelo do hospital. Temos varias opcións en amarelo tamén, así que nos pregunten sempre. Ímonos aquí para propoñerlles ideas, porque sabemos que veñen coleccións realmente fantásticas para irmáns. Sí, a ver, a colección de Toni Bambino, hoxe subín un vídeo que nos mostraba as novedades. Pero eso, que este ano na colección Toni Bambino hai moitas cousas que combinan desde un mes ou 2 hasta os maiores de 3-4 anos, hai varias opcións para poder combinarlle. Polo tanto, efectivamente, que pregunte. Eu sempre quero pasar por esta sección porque aínda pasando así a toda velocidade, evidentemente non se ve todo, pero para recordarlle a xente que cada vez tes máis cousiñas, non só roupa. Sí, sempre hai complementos para axuntar co tema da roupa, que temos sempre o das toallas, que funciona moi ben, as mantiñas, varias opcións, o das gasas, as muselinas estas, que funcionan super ben tamén, están moi ben de calidad. E as pequeniñas tamén, así que, bueno, hai miles de opcións sempre, Carmen, todo sea querer agasallar e listo. Esa é a única premisa, querer agasallar, ter unha fillada ou unha fillada, porque por aquí neste burro tamén vemos... Sí, a ver, temos aquí a colección das minis que vai desde 5 hasta 10 anos. Bueno, os conxuntos de algodón estes que triunfan todos os anos. Isto xa é un regalo, decir que os precios non subiron, non subimos os precios, eso manténse